me voas, 27 de marzo de 2018. Fai un ano, chegou as miñas mans este bichinho que tendes aquí. E o que vou facer hoxe é a review tras un ano de uso. Primeiro, antes de nada, vamos a ir a polo que importa de verdade. O reconto de que levou. E ben, para iso vou vos decir, a ver, temos 1, 2, 3, 4, 5, 6 en total, o sea, ¿qué me está descontando? E non rompeu, no, non rompeu nunca o cristal, ni por adiante ni por atrás. Por adiante teño yo un protector, resnicho un pouquiño, pero nada grave. E por detrás o cristal non se rompeu. Separos un pouquiño a parte de atrás, pero nah, nada importante. Vale, pois do primeiro que vos vou a falar é de como me resultou a min a estética deste móvil no meu día a día. Esbara moito. Moito. É dicir, tipo polo nunha mesa horizontal, e como teña un mínimo de inclinación, empeza a esbarar e pum. Xa me pasou unhas cuantas veces, por iso o digo, moito dos topetazos que teño, por iso. Un problema que teño moito é co botón de encendido, que é moi sensible, é dicir, darlle con nada e xa está encendido o móvil ou xa o bloqueas e demais. Entón, iso solventeino con unha funda ríxida, evitas darlle ao botón accidentalmente e demais. A cámara funciona moi ben, non teño queixa dela, tampouco que a use moito, así que teño cámara, unha cámara mellor, así que a cámara do móvil é para certas cousas, sinceramente. Úsese moito o infravermellos para cambiar a televisión e demais. O tipo C non me deu ningún problema nunca, e agradecese moito porque non tens que andar a mirar como conectas o cable. O altofalante, non se lle pode pedir gran cousa, é dicir, non ten grandes graves nin nada do outro mundo, escoítese ben. O lector de pegadas digitais, seguindo como no primeiro día. E outra función moi útil que tamén comecei a usar agora, porque ata agora non podía, debido á miña banca que non tiña aplicación, é o NFC, pagar co móvil. Funciona perfectamente, non me deu ningún problema, se é moi cómodo. Se tedes un banco no que aceptan pagos por NFC, comprad un móvil con NFC porque vos soluciona a vida moito. Actualizacións de software. Non teño queixa ningunha con Xiaomi, de verdade, coas actualizacións de software. Está a punto de caer a 9.5, a de MIUI. Nunha destas semanas xa de estar no móvil. Pasaron o de máis malo a Nougat, é dicir, teño 7.0. E falase de que chegue Oreo, é dicir, 8.0. Xiaomi, de momento, é a única marca que non deixa atrás os seus móviles de feito. MIUI 9 chegou ata o, creo que o Mi 2 ou algo así, o Mi 3, é dicir, un móvil de fai 6 anos ou máis. Poucas marcas che fan iso agora mesmo, sinceramente. Memoria, a verdade é que son 64 GB, quedanme libres 10 GB, aproximadamente 11. Teño tamén bastante porquería, é dicir, tela. Teño instaladas 152 apps, en Spotify teño descargadas unhas 500 cancións, seguro que hai máis de 500 fotos. Entre os vídeos tamén. Respecto á memoria e procesador, non me dá grandes problemas, a veces teño algún que outro lag, pero tampouco yo sacarreo o móvil porque sei que moitas veces por falta de optimización nas aplicacións. Duración da batería, pois sinceramente a batería, a ver, é que é complicado, ten 3000 mAh de batería. Fai unhas 3 horas de pantalla aproximadamente, é dicir, 3 horas coa pantalla encendida seguido. Sí, non é moita duración para un móvil, pero o que lle agradezco a este móvil é que ten carga rápida. Entón, cando vexas que necesitas cargalo porque vas a sair, ti enchúfalo media hora antes ou así, e acadas un 80% da batería se estás no 10 ou así en media hora. Obviamente este móvil, pois, xa non vos compensa compralo. Home, a min, cando eu comprei, xa vos dixera que existía o Mi 5S e iba a sair o Mi 6. Pero preferín coller este, porque me gustaba. Agora que vos compensa vos, se vades a pola gama alta, é coller un Mi 6 ou un Mi Mix 2, 2S,
Entonces, pues bueno, eso ya depende de si de cada uno. Esta es mi experiencia con mi 5 después de un año de uso, que espero que dure mucho más. Espero que os gustase el vídeo. Veña, mirámonos en el siguiente. Chao.